Camiño Compostela é unha axencia de viaxes online especializada no Camiño de Santiago. Enfocámonos dentro de Galicia nos últimos 100 km. Levamos todas as rutas dentro de Galicia. Queremos ensinar Galicia a través do Camiño de Santiago. A cultura de Camiño Compostela é a calidade dos servicios. Entonces, o que buscamos é a empatía co cliente. Para iso, o que facemos e o que nos diferenciamos de outras axencias é o seguimento que facemos día tras día e onde lle contamos ao cliente todo sobre Galicia, onde comer, que ver e que facer. Precisamos dunha persoa encargada das reservas, para reservar con hoteles, con pensións, con hostales, servicio de transporte de equipaxe e outros servicios complementarios. As competencias que máis valoramos para as persoas que queiran vir traballar con nós é, sobre todo, ser resolutivo, porque poden aparecer moitos imprevistos. Valoramos tamén ter experiencia no turismo, pero non é un requisito indispensable. Actualmente, Camiño Compostela divídese entre área de marketing, área de ventas, área de xestión operativa e área económica. Ao ser unha empresa que ten 2 anos de vida, estamos en expansión e por iso terás todas as posibilidades contigo. Cursos, formación, todo o que precises á túa man. A curto e medio plazo, o noso plan de futuro é seguir expansionando. 2027, 2032 e 2038 son anos santos. Polo tanto, o noso obxectivo é ser un dos referentes do sector. Se ves que che gusta a loxística, a natureza e o traballo coas persoas, esperamos en Talente Summit.